A celebración dos resultados das eleccións municipais aínda non rematou no Partido Popular de Pontevedra. A formación celebrou onte a executiva provincial encabezada polo seu líder galego, Alfonso Rueda. O Partido Popular na provincia de Pontevedra tivo un resultado magnífico. Subimos máis de 7 puntos, moito máis que o Bloque, moito máis que o descenso bastante notable que tuvo o Partido Socialista. Aumentamos as maiorías absolutas, fomos a lista máis votada en 6 ou incluso máis, 6 de cada 10 concellos. Aumentamos o voto urbán, que era unha asignatura pendiente do Partido Popular. Agora o PP prepárase para recuperar a presidencia da Deputación de Pontevedra. A maioría absoluta conseguida na corporación tras a xornada electoral do domingo permítelle rematar con 8 anos de goberno PSDG-BNG. Importa moito máis que sexa unha Diputación provincial útil. Levamos 8 anos escoitando moitas proclamas sobre a Diputación provincial. Nos sempre estamos dicindo que non eran certas, non había nin esa transparencia, nin ese trato igualitario aos concellos. Creo que ao final a xente así entendeu, por iso agañamos por maioría absoluta e agora imos intentar facer unha política diferente en beneficio de todos os concellos. Do que non quixo falar Rueda foi de quen será a persoa encargada de pilotar esta nova etapa na Deputación. Sonan varios nomes, como a candidata do PP de Vigo, Marta Fernández Tapias, ou Luisa Piñeiro, secretaria xeral provincial, pero o líder galego emprazou esta decisión a despois da constitución das corporacións municipais o 17 de xuño. Todo ese procedimento están constituídas as corporacións municipais, falaremos da Diputación. Eu me alegro moitísimo de que eso sexa tamén un asunto a resolver, ou se falaremos diso seguro, pero non toca neste momento e creo que primeiro este é unha semana de celebración, creo que temos dereito e tamén de pensar na constitución das corporacións municipais e despois tocará falar da Diputación provincial.